Atopámonos no Centro de Estudios Avanzados da Universidade de Santiago de Compostela, nun entorno moi agradable onde está a ter lugar o congreso Camiño ás Estrelas, Road to the Stars. César González, moi boas tardes. Hola, que tal? Buenas tardes. Secuestramos a César, literalmente, porque é organizador deste congreso e anda súper atarefado. O sexa que o noso anfitrión vai ter que pasar só o mínimo imprescindible. Este é o primeiro congreso de astronomía cultural que xunta as tres principais institucións relacionadas con esta área. Sí, efectivamente. Ha habido otras reuniones en que algunas de las dos sí que se habían reunido, pero es la primera vez que las tres grandes reuniones pues se juntan en el mismo sitio, y la verdad es que ha sido una experiencia estupenda, porque esto ha permitido juntar gente de muy diferentes orígenes. Hay arqueólogos, hay antropólogos, hay astrofísicos, hay historiadores del arte, hay artistas que han venido a hablarnos de cómo ellos se inspiran en los eventos astronómicos para hacer sus obras de arte, ¿no? E ademais, o interesante é que este concepto de astronomía cultural xa ten o seu propio peso, porque ao principio había como segmentos esa arqueoastronomía, pero isto é moito máis amplo. Sí, claro la arqueoastronomía de alguna manera intenta investigar cómo el cielo se incorpora en las orientaciones, por ejemplo, de los edificios, o cómo estos se sitúan en el paisaje y tienen relación, pues, con las salidas, las puestas del sol, de la luna, de otros eventos, ¿no? Sin embargo, la astronomía en la cultura es más amplio. Es un tema que incorpora también, pues, simplemente entender cómo el cielo era entendido por las sociedades del pasado y era incorporado dentro de su propia sociedad para llevar a cabo, pues, las más diversas tareas o simplemente para explicar el entorno, ¿no? E supoño que é moi inspirador escoitar artistas, ti es astrofísico, pero agora es non sei, das máximas autoridades en astroarqueoloxía que temos en Galicia e en España, supoño que se aprende moitísimo. Sí, precisamente para esto son estas reuniones, ¿no? No vienes aquí simplemente a contar lo tuyo y a echarte a dormir, sino a escuchar todo lo que tienen que contarte, a cuestionarte lo que estás haciendo tú y obviamente a cuestionar lo de los demás. Pois imos facer unha pesca de congresistas de todas as nacionalidades para dar unha idea das cousas que se están a aprender, a compartir nestes días, neste Camiño ás Estrelas, neste Congreso Internacional de Astronomía Cultural. Moitas grazas, César. Gracias a vosotros. A primeira persoa que nos falou en efervesciencia e nos abriu un mundo novo, hai que dicilo, de posibilidades de ver a astronomía con ollos da cultura, foi Marco García Quintela. Ai, por Dios, que responsabilidade. Moi boas tardes, Marco. Boas tardes. Sí, é certo, botando atrás na vista en efervesciencia, a primeira vez que falamos, daquela era arqueoastronomía, pero agora estamos aquí neste congreso que xa é unha visión máis global, no? Astronomía cultural. Como está indo o congreso? Está indo moi ben, con presentacións moi diversas. Temos xente de todo o mundo, de 32 países, dos cinco continentes. Esta mañán, por exemplo, tivemos unha sesión dos colegas Inspiration in Cultural Astronomy, que son os artistas que se inspiran nos fenómenos astronómicos para as súas creacións. Tivemos un elenco de inspiracións absolutamente fascinantes, pero tamén fenómenos culturales da China medieval, da prehistoria, das Américas Australia tamén hai unha boa presentación. Australia hai varias presentacións, etcétera. Tenemos realmente fenómenos globais. E que presentades, que comunicacións traedes a este encontro? Bueno, pois temos distintas cousas. Eu personalmente dúas cousas con César, unha relativa ao Castro de Baroña, que vai a salir publicado aquí en Galicia dentro de pouco, e aquí fixemos a versión internacional, chamémoslle así, porque hai un montón de aliñamentos solares no contexto do Castro de Baroña e de súa de entorna cos petroglifos de Monte Gurita, etcétera, coa paisaxe xeral do sitio, que é moi interesante, xa che digo, vai a sair publicado nunha revista de aquí en breve, e aquí facemos a versión internacional. E despois unha cousa que estamos perseguindo de fai tempo César e máis eu, que é a cosmoloxía na Na Galia, na Francia, porque danse circunstancias moi específicas e interesantes de interacción entre o que é un poder román triunfante, co comenzo do reinado de Augusto, que ten unha ideoloxía cosmolóxica, etcétera, absolutamente complexa e fascinante, co mundo dos druidas que apenas acaba de conquistalo o seu pai adoptivo, que é Xulio César, que está aínda vivo de algunha maneira, e como interactúan dúas cosmoloxías, unha en declive, podémoslo dicir así, pero que estaba moi presente de moitas maneiras aínda na Galia independente até facía poucos anos, e a cosmoloxía imperial romana, da ideoloxía romana impulsada por Augusto. Entón, esa interfaz dáse na Galia. Non sei se eso é imaginario, pero ahora que falas dos galos e interacción cos romanos, estuve pensando en Asterix, que decían que tiñan o único medo que tiñan os galos é que o ceo caese enriba das súas cabezas. Non sei se aí Gostini estaba botando imaginación ou existe eso. No, está... No, eso está atestado nun texto, creo recordar, porque eu, o que pasa, non estou seguro, o puxen na miña presentación, creo que de Estrabón, que cita unha fonte máis antiga que decía que un grupo de galos que se foi a entrevistar co rei Alexandre Magno de Macedonia, e que decían que a cousa única que temían os celtas era que efectivamente o ceo caese sobre as súas testas, como que, pero eso ten que ver coa súa cosmoloxía, era un cosmos dividido en tres niveis, o ceo, a terra e o mar, e, claro, o que temen son os terremotos, que o ceo caia sobre as cabezas, e unha treboada tremenda, mellor, claro, sí, que só temen a natureza. Marco García Quintela, grazas por achegarte aos nosos micros. Gracias a ti pola atención. Necesito con urxencia transfusión de efervesciencia. Para amosar a biodiversidade deste encontro de astronomía cultural, o camiño cara ás estrelas, contamos agora nesta mesa cun astrofísico que traballa en Canadá. Julio Navarro, moi boas tardes. Buenas tardes. Cunha arqueóloga que é doutora en Historia pola USC, que é italiana, que é Cecilia Dal Zovo. Boas tardes. Boas tardes. E atención, con outro italiano, este é un luthier, Giuseppe Severini. Moi boa tarde. Boas tardes. Boas tardes. Increíblemente, todos eles comparten o mesmo congreso. Empezamos a coñecer un poquiño a cada un deles. A Julio Navarro, ti hai un par de días, como actividade complementaria a este congreso, participaches nunha Nerd Night das que organiza Jorge Vira no Casino Santiago, ateigadísimo de xente, polo que me dixeron que había colas para entrar, e falaches das cosas nas que ti traballas en astrofísica, que traballas en simular o universo. Teño ao meu carón unha persoa que ten o universo no seu cerebro, pero no seu cerebro electrónico, nas súas computadoras. Como se mete un universo nunha computadora? Tratamos de poner las condiciones iniciales que creemos vienen del Big Bang y usamos las leyes de la física que conocemos, y entonces si nuestro modelo está bien, tiene que salirnos un universo en la computadora que se parece mucho al universo que observamos. Cunhas poucas restriccións, tes que meter esa materia oscura que tanto intriga, que non se sabe moi ben o que é, pero se se mete nos modelos, o universo que sae aseméllase moito ao universo que temos. Claro, sin materia oscura no habría universo. Sin materia oscura no habría galaxias, no habría estrellas, no estaríamos nosotros. La materia oscura es lo que hace que las galaxias puedan formarse. Sin la gravedad de la materia oscura, nada existiría, no habría ninguna estructura como la que conocemos. Nas vosas investigacións utilizades os ordenadores máis potentes dos que temos agora actualmente, cunha capacidade de cálculo o máis que se ten os Fórmula 1 dos ordenadores, pero ademais traballando meses e meses e meses para facer unhas simulacións que metendo eses parámetros básicos no que está aí esa materia escura, o que acontece é que se ve o desenvolvemento do universo cuns gráficos abraiantes e vaise vendo, hai nada vimos un exemplo que me amosabas no teu portátil, que ven sendo un cubo no que van cristalizando uns filamentos. Eses filamentos son as densidades onde se atopan as galaxias, os sistemas solares. É abraiante. Sí, el modelo puede predecirnos no solamente cuántas galaxias se forman en un cierto volumen, sino también cómo se distribuyen y su topología. O sea, las galaxias no están distribuidas al azar en el universo, sino que se distribuyen en filamentos, en como sábanas de gran estructura, en las cuales hay galaxias pequeñas, grandes, y donde se cruzan esos filamentos se forman las galaxias más grandes, los cúmulos de galaxias, estos sistemas de galaxias mayores. Y todas esas cosas se observan también y están en un correlato muy, muy, muy bueno con las observaciones. É abraiante que ao mellor se pon a simulación que ten ao mellor unha pequena componente artística e se poñen imaxes que temos, non sei se é fácil diferenciar unha da outra. Es muy difícil. O sea, las simulaciones ahora son tan buenas que podemos simular galaxias que si yo se las muestro a una persona que no es experta en el tema, no podría decir si es una galaxia simulada o una galaxia de verdad. E ti a Santiago chegaches a pé. Sí. He sido peregrino por muchos años y este año, por alguna casualidad, supongo por las estrellas, O Camiño de Santiago. Exactamente, coincidió que hice el Camino de Santiago y terminé más o menos en esta época y entonces me sumé a este congreso que es tan interesante y tan variado. Por exemplo, dinos algo que te sorprendeu. Sobre todo, cómo las estrellas o la astronomía guían no solo la física, que es lo que yo conozco, sino también el arte, la música, la forma de pensar. Hablaba una profesora de Vigo, por ejemplo, de cómo las estrellas influencian las cantigas gallegas, por ejemplo. Ese tipo de cosas, aunque tal vez las sabía, nunca, no habían estado tan claras en mi mente como ahora. Falaremos con ela. E dixeches música. Música como esta. Este é un instrumento medieval. Para algúns pode parecer que é unha zanfona, pero non o é. É unha reproducción dun organistrum. Organistrum é ese mítico instrumento que está no Pórtico da Gloria do mestre Mateo, que para ser tanxido necesita dous músicos ao mesmo tempo. Giuseppe, como se toca un organistrum? Uno dei due musicisti gira la ruota e l'altro intanto muove le chiavi della tastiera. Cecilia, nos traduces? Que uno de los dos músicos tienes ahí una manivela. Manivela pequeña y el otro tiene que tirar de las claves que están en la otra parte del instrumento, como en una caja. Bravo. Muy bien. Grazie. É fermosísimo este organistrum que temos aquí. Eu a dúbida que teño é como é por dentro, porque o Pórtico da Gloria nos dá esa imaxen en 3D, nos dá a caixa, os dá o de fora, pero sei que o misterio é cal é a solución por dentro de como nos basamos en reconstruir o mecanismo do organistrum. Como foi a vosa solución? Ogni liutaio ha la sua idea su questo, poiché non si sa esattamente. Nel mio caso io ho pues, provato a fare dice Giuseppe una che cada liutair tiene su idea y para llegar a producir el instrumento él utilizó, pues, fue experimentando, construyó un teclado con 11 claves y para hacer eso él se remitió a fuentes documentales y a códigos antiguos como el Codex Calixtinus y después otra documentación que estaba en Oxford o en París. E a gran pregunta, fascínanos o organistrum, pero que fai un organistrum nun encontro de astronomía cultural? È vero, questo sembra strano, ma ci può stare. Perché? Per capire la singolarità, la particolarità di questo strumento. Che La è unico, respuesta es muy fascinante y digamos que la clave de la interpretación y también la construcción de este instrumento precisamente, dice Giuseppe, está más no en los tratados musicales, sino en los tratados astronómicos. Porque tenemos ahí una manera para entender Cómo se construyó y también toda la simbología de la decoración. Entonces, este instrumento, que es un unicum, casi hay muy pocas representaciones en Europa de este instrumento y no se sabe tampoco muy bien su origen, cómo se creó. Probablemente fueron unos monjes, probablemente españoles, que en el siglo XII, pues haciendo referencia a muchísimos elementos también astronómicos, lo pusieron en un instrumento musical. Cal é a idea cosmolóxica que defendes que está neste instrumento? La prima cosa è la ruota. La primera clave efectivamente es la manivela o la rueda que sugiere el movimiento circular de los astros y de los planetas y la armonía celestial. Secondo elemento. Después hay una decoración en forma de rosa que está dividida en cuatro y que aludiría a las estaciones, las cuatro estaciones del año. E l'ultimo è questo, che è l'unica. Después hay un elemento decorativo único en todo el Pórtico de la Gloria y de la catedral. La cattedrale che è così, e siccome è un pues es, digamos, casi en forma de trenza, es el nudo, sería el nudo céltico que ya en el siglo XII no se usaba ya mucho. XII secolo. E allora il significato è nei Estos diagramas, estas representaciones de las latitudes de los planetas en los documentos del siglo IX hasta del siglo IX hasta el siglo XII, pues podrían ser una o sea, podrían estar estilizadas en este tipo de decoración que está en el organistrum. Ma c'è una questione numerica, è il numero che ci conferma queste 1, 2, 3, 4, 12 chiavi. Y también las 12 claves pues, haría referencia a 12 grados zodiacales, que son un esquema de organización de los planetas y del zodíaco que se encuentra también en la fuente latina de Plinio. Unha idea que nos trae Giuseppe de como pode ser que unha cosmoloxía, unha visión do ceo, de entender o universo, pois ten a súa representación na arte. Pero isto pasa aquí, e pasa en Asia, e pasa en Mongolia. Non é así, Cecilia? Es así. É que pasa en Mongolia. Pues, también estuve presentando aquí una posible alineación, bueno, una orientación de una línea de túmulos en la que, curiosamente, escuchando a Giuseppe, también la numerología, los números de los túmulos que se usan son muy importantes y podrían hacer referencia a alguna información astronómica muy antigua. Lo que pasa es que en el caso de Mongolia, contrariamente al organistrum, no tenemos fuentes documentales. En Mongolia, ademais, no deserto. Es bastante desierto. Desierto do Gobi. Sí, pues entre los Altai y el desierto del Gobi. Pues justo estoy ahí en el límite entre los dos. Este traballo forma parte da túa tese de doutoramento que fixeches en Santiago, precisamente, no INCIPIT, no Instituto de Ciencias do Patrimonio do CSIC. Andou por aí César González, con quen estivemos falando. No, no. Realmente César analizó los datos después. Estuvo conmigo en el trabajo después en el laboratorio. Una antigua compañera del INCIPIT que también trabajó en cosas de arqueoastronomía y arte rupestre, Yolanda Seoane, sí vino a ayudarme. E temos que dicir que, obviamente, non é, polo que eu sei, un tema habitual, estudios sobre Asia, sobre Mongolia, e saíu agora a nova de que levaches un premio de a mellor tese de doutoramento en cultura asiática. Como é esto? Pues la verdad que fue una gran sorpresa y también me llevé una gran alegría porque precisamente en España no hay muchísima tradición de estudios asiáticos. Entonces, a veces una está ahí trabajando mucho, un poco en soledad, y de repente cuando se da cuenta que pues, en la comunidad internacional y otros investigadores ven que el trabajo que se hace aquí es bueno, pues te da mucha alegría. Agora podemos un pouco misturar ideas que se puxeron encima da mesa e eu das cousas que falamos e das cousas que se estiveron a contar aquí neste congreso, chamoume a atención, por exemplo, houbo unha ponencia na que se falou de como utilizar a gastronomía para explicar a astronomía. Como utilizar creacións culinarias para dar unha idea de conceptos astronómicos e facer un achegamento que sexa moi ben recibido polo público e que incluso poida ser válido para persoas que ao mellor teñen problemas visuais. Eu non sei, Julio, non sei como se podería expresar a materia oscura nun prato. La verdad que yo tampoco, pero hay gente que es muy creativa en esto. Por ejemplo, lo que he visto que hacen es simular la expansión del universo, poniendo a fermentar un poco de pan con ciertas, ¿no? Y después dejarlo cocinar y ver cómo se van separando, por ejemplo, pequeños pedacitos de chocolate o no sé, o pasas de uva, cómo se separan, y eso genera una impresión visual que es muy parecida a lo que en verdad pensamos que sucede con la expansión del universo entre las galaxias. Eso sería unha simulación analóxica en contra das vosas simulacións virtuais digitais. Claro, y se puede comer, aparte. Se puede comer. Sin embargo, a dúbida que ao mellor está nesta astronomía cultural é as hipóteses son plausibles. Aquí dicimos un dito que ao mellor non é ni italiano, pero dice que se non é vero é ben trovato. Hasta que punto moitas das hipótesis que lanzamos, como podemos medir o grado de verosimilitude? Como podemos dicir que unha hipótese ten máis visos de ser certa que a outra? Como se pode facer en astronomía cultural? Porque o fervedeiro de ideas é grande, pero supoño que algunhas terán máis visos de estar axeitadas dentro da cultura que se está estudiando. Eso, como se detecta? Ou que ideas tedes? Como vedes? Bueno, realmente, como has dicho, lo de ben trovato, yo lo interpretaría como que la metodología es muy importante. O sea, si he llegado a ese resultado con una metodología bien hecha y sólida, y ya por lo menos he podido demostrar un cierto grado de plausibilidad. Y eso yo creo que es la cosa más importante, y por eso son importantes estos encuentros. También puedes informarte sobre nuevas metodologías, ideas que tienen los demás y ver hasta qué punto están los límites, ¿no? Porque no todo vale. No todo vale, esto é importante decirlo. En ciencia nosotros nunca sabemos si tenemos razón, pero sabemos que otras personas tienen menos razón que nosotros. Todas nuestras teorías son, al mejor de los casos, incompletas, pero no quiere decir que sean equivocadas, como dices tú. Las teorías, por ejemplo, de Newton, de cómo se mueven los planetas, sabemos que es incompleta, pero la seguimos usando porque es muy útil para muchas aplicaciones. Ahora, una teoría más completa sería la teoría de la relatividad de Einstein, pero no quiere decir que una sea que no tenga uso. Y también la teoría de Einstein sabemos que es incompleta. No sabemos todavía cómo completarla, pero sabemos que algunas cosas no las puede explicar. Entonces siempre es así. Estamos como un camino, digamos, como el camino a Santiago. Sabemos cuál es el final, queremos una explicación de los fenómenos de la naturaleza que sea compatible con nuestra inteligencia humana, pero todavía no estamos allí. Pero siempre estamos en camino, siempre estamos mejorando, aplicando estas metodologías que decía Cecilia, y siendo tal vez mejorando y nuestras interpretaciones y nuestras teorías hasta que lleguemos tal vez a esa teoría final. Giuseppe, cal foi a reacción dos congresistas, o feedback da túa presentación? Ma è stata molto buona, questo è stato apprezzato. Dice que se ha quedado muy contento, que ha sido bien recibido precisamente porque su trabajo se abre sobre un aspecto un poco más escondido, digamos, también de la relación entre arte y astronomía, que normalmente es más visual y geométrica, mientras aquí, y lo hemos visto también en lo de la charlas de la presentación de gastronomía, cómo representar las cosas para personas que no ven bien, pues aquí también ese aspecto acústico pues nos hace también ver cómo en épocas más antiguas efectivamente se consideraba que fuera el sonido al origen del cosmos. Entonces Giuseppe nos ha ofrecido también esta perspectiva. Pois coido que podemos despedirnos volvendo a escoitar este Organistrum. Quen te acompaña na reproducción? Quen é outro músico? Marilena Lanzafame, mia moglie. Ah, bueno, pois Marilena tamén moitas grazas por tocar a dúo este organistrum. Moitas grazas a Cecilia Dalzobo, a Giuseppe Severine e a Julio Navarro por acompañarnos nos nosos micros portátiles. Moitas gracias aos tres. Gracias, gracias, hasta luego. Grazie. Como se chama esta peza? È un pezzo, un piccolo pezzo di Cunctipotens Genitor Deus dal Codex Callistinus. Teño nas miñas mans unha auténtica xoia que gardo na miña casa, que é o libro e o mailo CD de Contos de Estrelas, que é un proxecto que mistura canción, copla tradicional galega coa astronomía, e que ademais é a banda sonora, sempre que facemos as noites efervescentes e poñemos esa banda sonora de Ai que noite de Luiña, pois esa é de Contos de Estrelas, e a promotora desta fascinante iniciativa é Ana Ulla. Ana Ulla, moi boas tardes. Boas tardes. Ana Ulla é profesora de astronomía na Universidade de Vigo e tamén, aparte da astrofísica, tamén tivo un anaco de tempo para virse a este congreso. Un congreso que empezou con música, como compre. Como foi eso? Eu teño unha ponencia esta tarde sobre este tema, os termos astronómicos, no? As palabras tipo lúa, luar, noite, estreliña do norte que hai nas cantigas galegas, e é un estudio que intento, bueno, facer un pouco máis de maneira científica. E para a inauguración do congreso e das exposicións artísticas que hai no claustro de Fonseca o luns pola tarde, aos organizadores pareceulles ben que se incluíse unha pequena mostra, un mini concierto con coplas astronómicas e o grupo Cantarusas da Asociación Astronómica, perdón, sí, astronómica, sí, a Asociación de Veciños Val do Fragoso de Vigo, viñeron amablemente e, bueno, fixemos un conciertiño bonito, lucido, con dúas pezas de baile e había, claro, a xente do congreso, pois, sorprendeulles un pouco e espero que lles gustou tamén, claro. As sensacións foron moi positivas. Empezar cantando e bailando un congreso de astronomía cultural e todo isto ven ao fío de que supoño que ao mellor xa había unha intuición cando fixestes contos e coplas de estrelas, xa o vistes, non? Que hai esa estreliña do luceiro, todos estes termos astronómicos, pero agora cómpre dicir sistematizar eso, non? Dicir rastrexar, contar, medir, ver de onde sae, ese é o proxecto. Ah, bueno, eu non son lingüista nin son música, son astrofísica, pero enseguida decateime fai moitos anos, e non son eu a primeira, porque está recollido en cantigueiros e en libros de recopilación, que hai moitas cantigas, pero moitas, moitas, que inclúen estes termos. Entón, un pouco por hobby, empecé a recopilalos e falar con informantes e escoitar e tomar nota, aprender as cantigas que teñen estes termos, especialmente algúns que son curiosos, como falan do carriño das estrelas ou falan da estreliña do norte. E pensei, bueno, que polo menos unha primeira aproximación a facer un estudio sistemático de cantas cantigas hai, cantas están repetidas, cantas inclúen un termo, dous termos, tres termos ou politérmicas, e que estatísticas se poden sacar de aí. E a parte de interpretación, esa xa espero convencer a algún especialista en algún experto dos que poda haber por aquí, por este. Claro, especialistas en folclore galego para a análise máis antropolóxica e lingüística. A mí me encantaría realmente poder facer un que no va a ser o primeiro estudio, digamos, seguramente no, pero para mí pois é unha liña de que empezou sendo un hobby, pero que é unha liña de investigación que merece todos os meus respetos. E me gusta moito o que está salindo realmente. A astronomía na cultura, a astronomía na cultura tradicional galega, nas cantigas, nas coplas. Ana Ulla, moitas grazas. Grazas a ti. En Santiago, rodeados dos xardíns de Vistalegre, no Centro de Estudos Avanzados da USC, tivo lugar este encontro de Road to the Stars, de astronomía cultural, porque os ceos tamén son cultura.